A Guerra Civil e o franquismo golpeou as mulleres tralo alzamento do 36. Calcúlase que arredor dun 100 morreron paseadas ou fusiladas e outras 300 foron encarceradas. Como Amada García, executada en xaneiro do 38 en Ferrol aos 27 anos, apenas 3 meses despois de dar a luz. Ou Juana Capdevielle, encarcerada tras o fusilamento do seu home, foi asasinada en agosto do 36 aos 29 anos, estando aínda embarazada. A Salud Torres e a María del Valle Lozano, as dúas comunistas, encarceráronas en Celanova no 36 e paseáronas en Xinzo de Limia en outubro do 37. Cóntao Paz Gómez del Valle, neta de María e sobriña do poeta Manuel Gómez del Valle, fusilado tamén no 36. A ela sacaronla con unha rapaza que se llama Torres, que pertenecía a UGT, cerca de Xinzo, nun trozo da carretera que lle chaman As Lamas. Pois aí pegaronlle un tiro e deixaronlas botadas na carretera hasta que a encontraron o día seguinte pois aos paisanos do pobo. Era unha muller moi culta, para os seus tempos fumaba, iba sola a conciertos, acompañaba os fillos aos mítines, con unha maneira de ver a vida que para aquel entón chamaba a atención. Os sublevados tentaron exterminar as mulleres máis significadas do país. Foron tamén a polas guerrilleiras, mulleres fortes e comprometidas que daban a cubillos fuxidos nas súas casas e que se xogaron a vida por protexelos, como foi o caso de Manuela Sánchez. Kiko, o último guerrilleiro antifranquista vivo, e Xurxo Allán, arqueólogo e investigador, destacan o papel xogado por elas na resistencia nos anos posteriores á Guerra Civil. Nosotros éramos una guerrilla popular y que vivíamos en las casas. El papel, el rol de la mujer es fundamental, no solamente en el sentido de todo lo que significa tener 3 o 4 compañeros en la casa, las acciones de clandestinas hacía más que los hombres, tenía más disposición y más desapercibido de la policía durante el tiempo. Tamén había mulleres casas máis normal, pero a maior parte delas facían estas actividades de cuidado e mantemento sen as que sería imposible. Eu sempre digo que a lareira de Dona Teresa en Repil era un arma de destrucción masiva. Sen esas actividades sería imposible. Entón, as forzas represivas sabían, e o que fixeron foi a tortura sistemática destes apoios, destes enlaces. E tamén hai unha violencia de xénero clarísima contra estas mulleres, non? Pero ademais, tras a guerra, centos de mulleres tiveron que tomar o camiño do exilio para evitar o cárcere, a represión ou unha morte segura. Eu fun toda a miña vida marxinada polo exilio e por todo o que iso trae consigo. Continúas coas persoas, pero ao lado. O feito de ir a Francia, de vivir en Francia, de me afacer completamente coa lingua e co espírito francés, sendo doutra parte, significa unha marxinación absoluta. Foi difícil e laborioso vivir ese novo mundo. Sí que o foi. María Casares, ou a pintora Maruja Mayo, ou as irmáns Albajar, fillas do republicano César Albajar, que destacaron no xornalismo, na música e na escrita. Todas elas sufriron a represión e exilio, como destaca a investigadora Aurora Marco. Foi fundamental o peso das mulleres en todos os ámbitos. O que pasa é que foi, sobre todo, o exilio masculino o eixo principal en que se centraron a maioría de historiadores, pola invisibilidade tradicional que hai sobre o mundo feminino. É dicir, durante moito tempo todo o acontecer da humanidade foise contando sen incluir as mulleres, aquí en Galiza e en todos os países do mundo. E despois están as depuradas, mulleres maioritariamente mestras que foron apartadas dos pupitres e algunhas encarceradas tras seren asasinados en moitos casos as súas parellas ou tras seren denunciadas polos valores democráticos que transmitían nas aulas. Manifiesto con relación a dichos cargos que no milité en el Frente Popular ni en ningún otro partido político, siendo por lo tanto completamente apolítica, no debiendo figurar. É o caso de Isabel Ríos, Enriqueta Otero, de Ernestina Grande. Fala a historiadora Rosa Cid Galante. A historia de mayúsculas, non? A historia tradicional, sempre se centrou en falar
dos homes, non? É dicir, centrar, focalizar a historia pois, nese sentido, digamos, patriarcal, do poder, casi o que son os acontecementos vividos por mulleres foron opacados ou non se tiñan en conta. Entón, claro, agora estáse facendo un exercicio ímprobo para poder indagar nos arquivos, extraer eses datos. Está costando, pero pouquiño a pouco está saindo a luz. E despois están as mulleres de figuras destacadas da política ou da cultura galega que ocuparon un segundo plano toda a súa vida e que realizaron un labor inxente para recuperar e visibilizar o legado das súas parellas, como Carmen Muñoz, a muller de Rafael Dieste, ou María Elvira Fernández, esposa do pintor Luis Seoane, ou Virxinia Pereira, a muller de Castelao. Destacábao Ángel Estilbe, directora do Museo de Pontevedra. A morte de Castelao en Bos Aires no ano 50, ainda terían que pasar 14 anos máis para que a súa viúva lograse recuperar os seus dereitos sobre a obra do seu home, non? E ela, tan pronto logra isto, cédeollos ao museo, cumplindo así a vontade do propio Castelao, que a manifestara antes do seu pasamento, que a súa idea era que todo o conxunto da súa produción se reunise no museo que ela axudara a crear e entón, bueno, ela cumpliu a vontade do seu home. Neste 8M queremos poñer o foco no papel xogado por todas elas, mulleres que sufriron a represión, a persecución, a morte, o cárcere ou o exilio e que foron invisibilizadas por unha sociedade que ignorou, temeu e silenciou o poder da Revolución Violeta. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.